que non están de acordo en temas como este, o de Palestina, o conflicto a guerra en Palestina, non parecen suficientes para que vostedes rompan definitivamente, como vostedes outros. É unha cuestión estética ou a do enfado? Eu creo que cando estamos falando dos dereitos humanos, non sei, me sorprende que alguén me diga que isto é unha cuestión estética. Non é unha cuestión estética. Non, eu creo que cando estamos falando de algo tan grave como é que se masacre a unha poboación, Diferenza política, señora Pontón. Digo que non parece suficiente esa diferenza política para que vostede rompa co Partido Socialista. Non digo que sea é unha diferencia... Eu, se me permites, en primer lugar, gustaríame poder responder, porque se me faz unha pregunta e non me deixas responder... Non me faga imputacións que non... Non, eu non che fixen ningunha imputación, eu simplemente estou intentando responder unha pregunta. Si a vostede lle parece ben, a respondo. Si non, pois tampouco non sei por que se me invita aos micrófonos da Radio Galega, porque supoño que o que lle interesa ás persoas que nos están escoitando é que opina o BNG. E nós o que opinamos é que se está cometendo un xenocidio. E que como Galiza ten unhas institucións, tamén temos unha responsabilidade ética, moral e política á hora de actuar frente a isto. E o que nós vamos a propoñer no Parlamento galego é, en primer lugar, chamarlle as cousas polo seu nome. E o que se está producindo en Palestina é un xenocidio. Eu non sei que máis ten que pasar para que o Partido Popular e o señor Rueda deixen de boicotear esa declaración.